dicía que era un lugar de penitencia para un abusador de mulleres. Hai unha lenda que dicía que había un home que se dedicaba a abusar das mulleres sexualmente hasta que atopou a unha que lle saleu o pai, que lle deu unha malleira e que lle dixo, bueno, perdónate coa condición de que construas aí unha cruz e non volvas a facer máis, non? Esa tamén outra lenda que está aí recollida. A xuntanza dos 4 curas e despois hai outra que esta, bueno, encántame, que era que contra os franceses e que ali os franceses perderan a guerra. O cal eu xa quedei muerta. Carai, o sea, sí que é importante este lugar, o sea, caramba. E despois tamén que debaixo da cruz, que é o enterramento dun general moi importante que se chamaba o general Mouraz. Coñecedes o general Mouraz? Alguna vez No, son de Cousadoiro. De Cousadoiro, bueno, pois sonaralle todo isto que conto. Todo iso teño ido. Sí. Bueno, pois entonces mirade cantas cousas. Simbólico importante para a xente do lugar. Aquí estamos falando de moitas lendas para unha simple pedra, para un simple lugar, non? Entón, isto indica que o lugar pues, é un sitio potente, non? O sea, que foi un sitio importante para a comunidade, non? Hoxe en día parece insignificante, pero no seu día, ou longo da historia, pues, foi moi importante. Entón, empezamos coa primeira. Entón, meu avó, acórdame que cando fomos ver a pedra, estaba así, máis ou menos neste estado, e ele xurábame, perxurábame que era un Cristo. Eu dicía, pero non é un Cristo, onde veste un Cristo? O sea, non vexo un Cristo. E dicíame ele, é que lle caeron os brazos. E digo, pero como lle caeron os brazos? Entonces, estaba moi confusa. Se vos fixades ben, e dime que efectivamente que era un Cristo, eu non dubido da xente. Cruz, vale. Lamentablemente, eu non atopei ningún material gráfico nin fotográfico do Cristo, o sea, se algún de vos ten algunha fotografía, algún debuxo ou algo, pois agradecería moitísimo que mo pasarades, non? Pero, lamentablemente, non atopei nada gráfico que me indicara como era o Cristo, non? Supostamente. O que si se ve que hai aquí unhas marcas que ben poderían ser o que son as marcas da cruz. Incluso o Cristo, como Cristo, é mencionado por Maciñeira e por, como se chama? Ramón Bascol, non? Que é o escritor. O sea, os dous mencionan que era un Cristo, non? De ampla base. Entón, ao cabo do tempo, por razóns que moi diversas, porque eso tamén foi moi curioso, porque cada veciño ten a súa versión de como perdeu os brazos, non? Algún me dixo que era que foran os rojos, cando a guerra, que foran ali, que o fixeran así como tal. Despois, o meu abuelo solía dicir que fora un veciño cun sacho para facer unha valentía. Despois, unha veciña dixera a pedra e que fixera así como unha especie de diante e que o Cristo evidentemente sufriu algún tipo, bueno, despois tamén había xente que me dicía, no, que foi tamén polas máquinas do monte, bueno, por moitas razóns diversas, non? Evidentemente, o Cristo está nun sitio pois un pouco difícil, e agora coa economía do monte, que hai que levar camións e maquinaria pesada e todo iso, pois é moi probable que algún veciño pois que fixera algún acto vandálico, que sexa. Aquí o curioso é que se refiren non é exclusivo aquí nada máis, porque hai outras partes de Galicia, por exemplo, cando andábamos por Ambosores, ali dicíame meu avó, mira, ali arriba no curuto aquel hai un Cristo do brazo caído, dicía. O sea, que había outro Cristo que lle caera un brazo.
a facer tamén etnografía, dicíame que había unha virxe en Muxía, Laxe, por ali, que dicía a lenda que lle faltaba un brazo e que toda unha cousa recurrente. O significado deste tipo de lenda non o sabemos moi ben, pero que é algo que se repite en varias partes de Galicia, non? Entón, bueno, pareceume interesante recollelo. Incluso tamén o nome, os cruces, non? Non hai tantas cruces como estas. Hai moitos cruceiros, hai as cruces grandes dos camiños ou dos cruceiros, non? Entonces é o que se chama unha sinécdoque, é dicir, é tomar o que é a imaxe do Cristo que estaría na parte superior na cabeza polo todo, non? O sea, entonces pois tamén é moi curioso, non? É unha terminoloxía que usamos máis ben aquí polo norte, para que os saibades, vale? Seguimos. Este outro aspecto sobre o Cristo da Moraz era o que me contaron en Penavide, que me decían en Penavide de Besos, que me decían que era unha pedra que se usaba para as vacas marondas cando non empreñaban, para levar a salida, dar a volta á pedra, que puderan empreñar. Que eso escoitara un veciño que escoitou nunha taberna feitizos de amor que se rascaba, facían rascuños na pedra e que se facían feitizos de amor para namorar, non? Eso dos rascuños tamén se ve noutros lugares, por exemplo, en San Torcuato de Bande, en Santa Católica, non? Entón ten ali un sepulcro moi vello, entón dicían que iba ali a xente a rascar para curarse, non? Cos polvos de San Torcuato, que era un santo moi venerado e tal. Bueno, pois tamén aquí atopámoslo aquí tamén no Cristo de Mouraz, e poño aquí porque tamén recollín, o sea, San Antonio de Segade é unha pequena capeliña que queda como, non sei se exagero, pero 1 kilómetro, pode ser? máis ou menos, sí, bueno. É unha capela, bueno, onde se facía unha romería todos os anos. San Antonio era un santo milagreiro relacionado cos animais. Entón levábanse as vacas, un espesante tamén, tamén recollín isto de San Antonio, non? E tamén se levaban as vacas ao redor da capela 3 voltas para que estuveran bendicidas, para que puderan empreñar e todo, non? Entonces, aquí é moi curioso, porque nun sitio moi cercano temos unha pedra, un culto moi ancestral, e despois temos a 1 kilómetro unha capela católica cun rito semellante. Entonces, claro, isto dá a entender que pode ser moi probablemente unha cristianización do que se facía no lugar e nos arredores, non? Entonces, pois é moi curioso. Por iso poño aquí. É unha capeliña moi bonita. Se non coñecedes a zona, pois está moi ben que vayas por ali. Bueno, vamos coa terceira. E, bueno, estas, as que teñen máis ixe son as últimas, non? A do exército francés e a dos curas, non? Despois, a cruz da penitencia, que era a lenda que recolleu Narciso, eu creo, eu baixei aquí o artigo porque vamos lela como escribiu Narciso, porque é como revivir a Narciso, non? Porque o conta con moita gracia, de feito. Entonces, o quiz desta lenda era que esa cruz, o Cristo de Moraz, foi construída porque ali se cometían, nos arredores, se cometían abusos sexuais a mulleres por un tipo que era do Morao, entón que un día que foi cachado polo pai, entonces que lle dixo que o perdonaba, pero coa condición de que construir ali un Cristo, non? Dice, e se volves facelo, colgo te dou. Entonces, home, tenme moita gracia como di Narciso, porque di a tradición que alá polo primeiro milenio despois de Cristo vivía no lugar do Morao, que é en Mañón, da parroquia de Mañón,
un mozo guapo de bo tipo que tiña moita aceptación entre as raparigas daquela contorna. Cóntase que chegou a ter máis de media dúcia de namoradas e caprichou a todas afilladas. Un día albiscou unha rapariga que estaba lindando o gando nunha camposa. Foi propoñerlle amorío, pero ela pediulle que marchase, que non quería trato ningún con el. O home, visto que polas boas non podía facer nada, vendeu en guindar por ela para unha bolsa que había preto. A moza chamou polo pai que collía na braña pola outra banda do valado, este, o ila, acudiu para valerlle. Co excitado que estaba, aquel desalmado non se enterou da presencia do pai da rapariga ata que lle caiu unha lombeirada polas costas e tras daquela outra. Daquela, pediulle que non lle pegase máis e prometeu de que apenas se tiña. Póñoche a condición de que tes que facer un cruceiro e tes que poñelo nun sitio en que o vexas todos os días cando te ergas na cama. Se me entero que tentas violar algunha máis, heite de colgar vivo nel. O rapaz, cando puido, colleu o camiño da casa e ia pensando onde había poñer o cruceiro. Despois de darlle moitas voltas, decidiu situalo nunha paraxe coñecida como Xuncos de Mouraz, onde se cruza o camiño que vai da Ponte Segada a Ortigueira, polos arrieiros que polo alto da Serra Faladora une Vares coas Pontes. Nesta parroquia xúntase varias parroquias na súa parte. Entón, unha lenda moi curiosa. Narciso fala aquí, eu recollino tal traballo, oficios e crenzas populares dos nosos antergos, por se vos interesa. Entonces, Narciso dá unha data que é polo primeiro milenio despois de Cristo, estamos falando de Idade Media, dalle unha datación medieval, non? Entón, o que fixen eu foi consultar o catastro de Ensenada, que é un documento oficial que fixo o Estado para, bueno, o Estado que facía xa daquela no século XVIII era registrarnos a todos. Entonces, no catastro de Ensenada non fala de Cristo, fala de Marco, de pedra, de Marco, pero non fala de Cristo, non? Entón, a min, o que me dá que pensar, non? Que Narciso dicía que era o primeiro milenio despois de Cristo. Eu creo que é moito máis recente, creo que é de finales do 18, principio do 19, non? Que é efectivamente, que pode ser unha cruz votiva, que alguén puxo ali por algún tipo de penitencia ou por ofrecemento ou que sexa, pero que é unha datación moito máis recente. Vale, seguimos. Vale. Ben, e agora chegamos ao que é a lenda dos 4 curas, que é a lenda máis famosa, a que coñecemos máis en todas as parroquias. Entón, bueno, aquí, non é unha lenda exclusiva, non? De 4 curas que se xuntan nun sitio para comer cada un no seu territorio, non? Por exemplo, poñemos estas fotografías, e non ten por que ser un cruceiro, nin ten que ser unha cruz. De feito, aquí vemos que hai unha mesa dos 4 cabaleiros, que está en Lugo, o pico dos 3 bispos, o sea, é un pico que fai de fronteira de tres provincias que son Lugo, Ourense e León, pero ao mesmo tempo son 3 bispados, non? Entón, pues, que tal, bueno. Despois hai un petróglifo ali en Pontevedra que se chama petróglifo, que ten varios nomes. O manto da Virxe ou dos 3 curas, que é un sitio que divide 3 parroquias tamén. Despois temos aquí a Pedra das 3 Mitras, que está en, se non me equivoco, por Beariz, que é algo moi parecido ao Cristo de Mouraz, que está, bueno, está ali á beira da carretera, e divide pois 3 arcebispados tamén. E despois tamén vos poño aquí un exemplo dun miliario. Un miliario era un instrumento métrico que usaban os romanos nos camiños para indicar distancias, non? Entón, pois tamén foi descoberto, pero a tradición local di que tamén divide parroquias e que tamén iban as vacas marondas a dar a volta para enfriar, non? O sea, que é moi curioso que se repiten todas estas cuestións todos estes lugares, non?
pero é para indicarvos que non teñen por que ser cruceiros, nin tampouco teñen por que ser 4. Poden ser 3, 4, incluso 7, non? O sea, atopei varias casuísticas por aí. Non obstante, cando son 4 curas ou 4 abades, pois aquí xa ¿no? Entón, aquí neste dibuixo gráfico que me indicara isto gráficamente explica moi ben o que é a lenda dos 4 curas, non? Ao redor dun Cristo comen 4 curas. E aquí xa son 4 territorios, non son 3, nin 7, nin 5, nin nada, son 4. Tamén teñen cousas moi curiosas, non? Entón aquí poño lugares semellantes e dicen 4 territorios, curas, abades ou religiosos como protagonistas, rito de comensalidade ou xogos de mesa. Comensalidade é de amistade e convivencia, vale? Entón, temos o noso Cristo de Mouraz, que divide 4 freguesías, que son Mañón, Graños do Sor, Couzador e de Beixos. Todos están na Coruña, vale? Despois está a Cruz da Meda, xa nos alonxamos do que é o territorio galego, non? Entón, isto nos indica que se alonxa do que é o territorio galego, pero que hai unha proximidade cultural, é dicir, hai unhas costumbres que traspasan o que son as fronteiras actuais, non? Algo que no pasado era aquí vamos a parecidos razonables, máis famosos, que estos que temos nos aquí. Entón, atopámonos, por exemplo, en Tara en Irlanda. Tara é un sitio importantísimo. Era un sitio no que nesta pedra, a pedra do destino, se elexían os reixes. E dividía o territorio de Irlanda. Gaélico significa a pedra das divisións. Tamén 4 divisións. Estamos falando de 4 territorios, non? Pero non estamos falando únicamente do que é o arco atlántico nin do céltico, estamos falando de que é unha costumbre moi antiga, porque tamén en Delfos, no oráculo de Delfos, tamén se recolle a idea do ónfalos do centro do mundo, que é o centro do mundo, que divide o mundo en territorios. E do umbiculus urbis, ou miliario de ouro, que é o sitio onde surxía a cidade de Roma, nada máis e nada menos que o Imperio Romano, que tamén tiña unha vocación fundacional e que dividiu o territorio. Moi curioso. E aquí temos a Cefucho e a outros veciños. Tamén, pois, facendo o do cura no noso ónfalo particular, é dicir, o Cristo de Mourán que dividía territorio, como todos estes sitios tan importantes que vos acabo de dicir. Entón, isto que nos indica é que é algo cultural, é algo que estaba na costumbre, na mentalidade, na simboloxía da xente, hai moito tempo. Cristo de Mourán. Entón, pois, a prensa e dixeron, pois, queremos chamar a atención do Cristo de Mourán, non? Entonces, bueno, pois, Cefucho prestoume moi amablemente a fotografía e, bueno, pois, puxen aquí co resto destes lugares tan centro do que sale o territorio, os territorios.
Hai autores que ligan esta idea do centro co arco atlántico, entonces dicían do mundo, un marco sagrado, vamos a dicirlo así, ¿no? Entón dicían, é un sitio que conecta para a mitoloxía irlandesa, estamos falando de Irlanda, porque estamos falando de que ten moitas semellanzas con estes lugares que vos acabo de dicir. Entón, estes lugares eran lugares sagrados, e os marcos non podían ser movidos, nin tocados por calquera, eran sitios onde se facían festividades moi particulares, bueno, tal. Interpretado no pasado como un sitio simbólico de unión entre o ceo e a terra, por exemplo, o divino e o mundano, o mundo dos vivos e o mundo dos mortos. Ben, explicado isto, coñecedes a lenda? Non? Non? Bueno. Pois é unha lenda moi curiosa porque dependendo da persoa informante, pois dicíame que podían ser franceses, que podían ser carlistas, que eran os moros. Bueno, a cuestión é que vos conte a historia como me contaron. Que atopándose os vecinos entonces que os veciños de Segade collendo os maios, porque se mallaba cos maios, dicindo o veciño dicíame que se mallaba cos maios, dicíame, pois atacaron os franceses